A Pobra do Caramiñal reuniu esta fin de semana máis de 700 motos na concentración Sin Frenos. A cita deixou un gran ambiente durante dúas xornadas de rutas, música e exhibicións. Máis de 700 vehículos e 2000 persoas participaron esta fin de semana na 12ª concentración moteira Sin Frenos da Pobra do Caramiñal. A cita, organizada polo Motoclub Sin Frenos, contou cun amplo programa de actividades que incluiu rutas moteiras, exhibicións de stand, música en directo e momentos de convivencia entre participantes de distintas idades. A presidenta do club, Sonia Villar, destacou o bo ambiente vivido durante toda a fin de semana e o comportamento exemplar das persoas asistentes. Se dio bastante bien, tuvimos más de 700 motos, la gente muy bien, por la noche la carpa súper llena, estuvimos mezclados, gente joven con gente de más edad, pero hubo siempre muy buen rollo. La juventud súper bien, se portaron muy bien y espero que para el año vuelvan a venir. As rutas desenvolvéronse sen incidencias e a gran carpa instalada para o evento mantívose chea, especialmente durante a noite do sábado, cando a música foi a protagonista. A pesar da chuvia caída de madrugada, a organización asegura que non houbo problemas e que o tempo acompañou durante prácticamente toda a concentración. Sen dúbida, as expectativas están totalmente cumpridas. Pensábamos que íbamos a ter menos que o ano pasado, que o ano pasado foi unha pasada, pero este ano al final las cubrimos todas las expectativas. Creo que vinieron aún más que el año pasado. Dende o Motoclub Sin Frenos destacan tamén o impacto positivo da concentración para atraer visitantes á vila, xa que moitas persoas descubriron a Pobra do Caramiñal por primeira vez durante esta fin de semana. Fue todo bien, fuimos a hacer las rutas bien, no hubo ningún percance. Sabemos que a mucha gente le molesta el ruido, pero bueno, son 2 días que enseguida pasan. Entonces nosotros lo que queremos es atraer un poco a la gente para esta zona. Muchos ya nos dijeron que le encantara, que no habían venido aquí y que bueno, que para el año que repetirían. A entidade xa pensa nas próximas citas, entre elas a Queidada Solidaria Papá Noelada, prevista para o mes de decembro, coa que recadan alimentos para persoas necesitadas. La siguiente es más pequeña, es la Papá Noelada, es una quedada que hacemos para recaudar alimentos para la gente más necesitada. Y esa ya será en diciembre. Esa es una quedada, la gente, los moteros dejan alimentos para esa gente, luego le hacemos una rutita, le hacemos un picoteo, unos sorteos y listo. Un poquito más sencilla. A 12ª concentración Sin Frenos péchase unha nova edición consolidada xa como unha cita moteira de referencia que combinou motor, música e convivencia nunha fin de semana que volveu encher a Pobra do Caramiñal.